Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos. Imos falar hoxe de baloncesto, da gran festa do baloncesto de base que se celebra este sábado día 8 no Multiusos de Sar. Ali vanse dar cita uns 1.500 rapaces no Día Autonómico do Minibásquet que organiza esta casa o Grupo Correo Gallego. Para que saia ben todo ese día fai falta moita axuda, sobre todo dos scouts e tamén da xente que vai voluntariamente. Hoxe acompáñame aquí, estou acompañada polo sector feminino. Temos por un lado a Laura e a Tania, que son membros do grupo Scout Cham. Benvidas. Hola. Hola. E temos a dúas voluntarias, a Alba e a Silvia. Benvidas. Hola. Como digo, hoxe creo que é a primeira vez en toda a temporada que teño a mesa tan chea de mulleres, de compañía feminina. Contádeme un pouquiño como estades levando xa estes últimos días antes de que chegue o sábado. Non sei se estades preparando algo ou polo menos concienciándovos da cantidade de nenos que vai haber ali o sábado. Alba, tócache. Pues estamos muy ilusionadas. Siempre nos hace mucha ilusión que llegue este día porque nos lo pasamos muy bien. Y no sé, estamos en esos días antes, sí. Ademais que Alba ti levas dende o principio, non? Desde sí, a primeira edición que se fixo o minibásquet. Sí, ese año fui un pouco a mirar para ver cómo era, pero me gustó y dije, bueno, pues desde el año que viene ya a colaborar. Y desde entonces. E aí sigues. Sí, aí sigo. Silvia tamén, non? Dende o primeiro ano, máis ou menos. Eu xoguei un ano, fun como xogadora e logo levo 7 anos, bueno, axudando e facendo o que pode. Pois esa axuda, como decimos, imprescindible para que se poida celebrar ese día, e axuda tamén a que prestan os grupos Scouts, Laura e Tania do grupo Scout Cham, pois como levades os últimos días? Non sei se no grupo estades organizándovos, organizando un pouco as tarefas, ou aquel día ali mesmo é cando vos repartides. Bueno, previamente organizamos los turnos de quién va a ir por la mañana, quién va a ir por la tarde, quién va a ir todo el día, para tenerlo ya un poco claro y saber la disponibilidad de cada uno y de cada una. O sea, que estes días estades xa un pouco, sí, sabendo organizando. Unha preorganización, sí. Casi, sí. Vos cantas veces repetistes en particular? Bueno, yo personalmente ahora soy monitora, pero ya desde pequeñita ya cuando, bueno, sí, pues no sé, desde los 15, 16 más o menos, que ya tienes así tiempo y más ganas para ir colaborando y demás, pues ya íbamos desde aquellas más o menos, ¿no? O sea que ya unos cuantos añitos. ¿Ti tamén? Yo más o menos lo mismo, 5 años y este es el sexto. Este es el primer año que voy como scouter, como monitora. Dicía eu que son 1.500 rapaces e rapazas, un montón de cativos. Aparte que aquel día o multiusos transformas, hai un montón de pistas e ves nenos por todas partes, e uns que están con outros xogos, outros que están esperando o seu turno, outros xogando. Como se leva todo ese día? Que ves aí rapaces para un lado, para outro? Sí, bueno, al principio pues agobia un poco ver llegar a todos, sobre todo porque nosotras estamos en la puerta recibiendo a los entrenadores que llegan, y claro, los ves llegar a todos y dices, bueno. Con calma. Sí, con calma, pero bueno, luego los ves jugar y es como, no sé, lo es todo organizadito y tal, y está muy bien. Sí, sobre todo chegan todos ao mesmo tempo e hai, bueno, entrenadores que xa foron máis anos, entón moi fácil porque xa lle das o sobre, xa como, bueno, xa sabedes todo, pero os que van novos é como que tes que explicar todo, pero bueno. Unha vez pasadas esas horas de mañá xa se leva con máis tranquilidade. Vos acostumadas a ver tanto barullo? Sí, a ver, de niños sí, claro. Ves niños y dices tú, yo ya tengo muchos niños, pero claro, lo que decía Silvia, ¿no? Que luego el mogollón ese que te viene de tal, aparte nosotras estamos con lo de las comidas y tal, ese gran momento después de jugar y todo, pues claro, vienen todos allí y dices tú, vale, preparada, lista, ya. Pero es luego ya, divertido, ¿eh? Sí. Sí. Vienen con hambre, entonces. É rápido. É que eu supoño que para estar nun grupo scout e colaborar nestas iniciativas, para ser voluntarias tamén, hai que ter un pouco de, tenche que gustar tamén, non? E ter moita paciencia e desfrutar, porque senón estás amargado todo o día. No, pero te lo pasas bien, ¿eh? Siempre. Desfrutades entón, Sí. non? Vos tamén desfrutades? Sí, iremos. Aínda que haxa momentos de agobio, como é normal Sí, con tanta pero xente. el agobio tampoco es tanto comparado con lo bien que nos lo pasamos en el día. Bueno, contádeme cales son as funcións que facedes vos. Xa me dicíades que vos toca estar na porta, non sei se todos os anos facedes a mesma tarefa ou ides Siempre. variando. Sí. Al principio sí, siempre hacemos lo mismo. Estamos. Sí, logo xa como que nos din, bueno, pois necesitan axuda para cambiar as augas ou darlle aos equipos tal cousa ou axuda cos xogos ou tedes que axudar os scouts ca comida, entonces como onde nos manden. Sí, de un lado para otro. Ali naquel día ides improvisando para onde faga falta, non? Pero en principio contábadesme que estades na porta, como é ese momento? Porque comeza a xornada ás 9 da mañán, cando empezan a chegar Cando os llegan los autobuses, e autobuses. os pais que levan os nenos. Sí. Pues estamos allí y tenemos los sobres con los equipos y cuando llegan le damos y le decimos que dentro tienen los vales de las comidas. Sí, o plano, os horarios dos partidos. Logo hai veces que ao mellor un equipo falla, entonces cambia o horario, ou un autobús chega tarde, entonces que dicirlle, bueno, este partido cambiouseche para tal hora, pero Le levas puede cambiar, así que cuidado. Pero O sea, xa estades un pouco así alertando e organizando para que todo o mundo vaya cunha ruta. E vos, a vosa función é estar dando as comidas, non? Sí, nosotros empezamos también desde primera hora de la mañana, el gran madrugón también. Y nada, primero organizamos un poquito, bueno, pues vienen las cajas de comidas y demás, entonces las va repartiendo en bolsitas para que sea más cómodo ya cuando vengan los niños, pues ir dándoles por equipos, ¿no? Pues si son 10, pues 10, si son tal. Y luego, pues a la hora de las comidas, pues vamos repartiendo las bolsas. Como ese momento, como decía antes Tania, que chegan todos os nenos e chegan famentos, supoño, porque bueno, estar aí todo o día gastando enerxía, non? Los entrenadores ya les controlan, nos ponen en fila, entonces ya van viniendo o bien uno a uno o bien por equipo. Al desayuno y los almuerzos suelen ser individuales, es decir, viene cada niño o cada niña, y a las comidas se les suelen dar cajas ya, pues tantas personas con, ya se les va dando así. Sí. E vos cambia mucho. Reparten. Vos de ver ali tanta comida e de repartir tanta comida, tedes que para comer ou? Bueno, algún don nos cae. Sí, algo nos llevamos, claro. Hai un momento así de lambóns, de comer, non? Sí. E vos como facedes algunha parada, algún descanso? Que, Sí, que facedes? Tamén vamos a por Ides onde os scouts a que vos dean aí tamén atracóns de donos ou? Sobre todo a media mañá, así cando xa entra fame. Sí. Alba está así, non sei se vai por ali, a verdade, por aquí, así, algo para repoñer. Cae por aquí, sí. Bueno, para este sábado, supoño que esperades que sexa todo un pouco como sempre, non? Xa estades acostumadas, a experiencia fai moito nestos casos? Hombre, a ver, nosotros lo que te decía antes, con los niños ya, a manejar niños más o menos ya estás acostumbrada. A la marabunta esa de tal, yo creo que aunque tengas experiencia siempre es como eso, siempre estás ahí a la expectativa de ver si va a ser todo un poquito más calmado. Pero sí, con muchas ganas y yo creo que todo controlado. Laura, de acordo. Sí, siempre sale todo bien, entonces no hay queja. Yo creo que tengas o no tengas experiencia, es una labor que podemos hacer todos y todas, entonces no hay problema nunca. E por aquí, vos tamén esperades que todo sexa así, como sempre, outro ano máis, pensando xa no seguinte. Sí. Igual, despois de tantos anos. Vamos a pillar en máis ou estades cómodas aí? Sí. Yo creo que sí, que aún tenemos para Ainda rato. Aguantamos. Sí. Dicía que a xornada comeza ás 9 da mañán, cando van chegando os autobuses, os pais que leven particularmente os rapaces, e remata a competición sobre as 7, pero logo aínda está a entrega de premios, de regalos, ás 8 máis ou menos, remata a xornada. Dende as 9 ata as 8. Cando chegan as 8 da tarde xa que pensa un? Todo o traballo que queda por facer de recoller. Sí, porque aun cuando se van los niños aún tenemos trabajo nosotros. Hai que recoller. Claro. Sí, hay que quitar la cinta adhesiva de todo el Que marca as pistas ou todo o que deixaron detrás os nenos. Entonces, Pero se hace rápido. Sí, Somos estades ben. moitos. Sí. Bueno, ademais xa o tedes asumido, non? Que en canto marche o último neno pola porta empezades ali. Sí, empieza el trabajo. No, a ver, pero sí que tenemos que estar ahí. E vos, pola vosa parte, cando dan xa as 8 da tarde, empeza a rematar todo, non sei se vos queda tamén recoller ou que facedes xa. Sí, tenemos que recoger las barras, toda la comida que ha sobrado la vamos metiendo en cajas y la cargamos en el camión y es básicamente lo que hacemos, sí, recoger la zona de donde se dan las comidas. Eso de rápidas Queda un ou poquito limpito y Sí, claro, limpiamos para dejarlo mejor y listo. Con rapidez, entón? Xa estades aí. Siempre Sí, se ya recoge estamos, sí. más rápido que se monta. Sí, yo creo que sí, que a primera hora de la mañana estás más dormido, ya a última ya es, bueno, venga. E aparte de que remate todo e teñades que facer eses traballos de recoller, de deixar todo máis ou menos como estaba, con que sensación marchades despois de vivir todo ese día, de ver os nenos todos xogando ao baloncesto e pasando ben, nesa convivencia máis que nada, non? Con satisfacción, tú te lo has pasado bien, ves cómo los niños y las niñas se lo pasan bien, además están haciendo deporte, que también es algo bueno, te vas con buen sabor de boca, con ganas de repetir. Ti, Tania? Sí, igual? También lo mismo, un poquito eso, con un granito de arena que, pues, aportan ellas, aportamos nosotros y demás, y se puede hacer una actividad tan grande en Santiago y eso con deporte y demás para niños, estupendo, sí. Por aquí tamén, Alba, Sí, marchas lo mismo, con lo mismo. satisfacción? Sí, y ya deseando el año siguiente. E ti, Silvia? Sí, aparte ves chegar os nenos, o mellor un pouco máis cansados pola mañá, con ganas de xogar, logo xogando os partidos e como que xa é que lle das un premio mellor, un regalo, a camiseta, xa están todos contentos e como que non sei, que foi un bo día. Marchas con un pouco de alegría, con cansancio, supoño, pero con esa satisfacción de que fixeches un bo traballo, que axudaches a que todos eses nenos o pasaran ben, e estivesen ben coidados, non? De alguma forma tamén estades aí un pouco para coidar. Xa para rematar, non sei se tedes algunha anécdota, algo que vos pasara en todos estos anos que levades indo a ese día do minibásquet, algunha cousa aparte de zampar donuts. Hombre, nunca falla el niño o la niña que siempre te da el ticket y algún compañero que no quiere o tal lo guarda y te lo vuelve a dar y una tercera vez, a ver si van colando. O sea que hai trampeiros por aí, Sí, bueno. Sempre que intentan facer. Tienen hambre, entonces. E disimulades? En plan, non nos demos conta ou decides, ei, a Si hay ver, comida nunca escasea, pero bueno, también se suele repartir. Depende la hora del día, depende lo que quieran, porque claro. Claro, sí, los donuts son mucho más apetecibles a lo mejor que el bocadillo, Pero bueno, pero sí, yo hacemos creo de todo para colocar la fruta y ya está. Bueno, sodes boiñas, entón cando intentan ser así pillos, non? Sí. Bueno, que ademais este ano vai estar McDonald's coa comida, así que a ver que pasa. A ver, a ver, a ver. Vos, o mesmo? Sí. A nós igual un pouco máis porque cos premios ou o mellor dos xogos tivemos anos nos que dábamos nosos premios. Entón decía como que no, ou nun xogo desto de facer tiros, no, eu fixen máis tiros, e ti estás contando, sabes, os tiros que fixo, como, no, eu fixen dous máis, e, sí, fixeches como 16 máis que o anterior, cando como. Y luego los concursos estos que hacen por megafonía de conseguidnos cuatro perchas y ahí van. Y a veces ves a gente sin zapatos que dices tú, bueno, se debieron pedir zapatos porque. Y no sé, sí. O sea, que vos pasan aínda cousas divertidas, non? Sí. Ti tes algunha máis que decir, No, aparte do que eso, contou? de ver gente, pues, a lo mejor con un secador, que. Eu acordome cando, o sea, o ano que fun de xogadora que a outras rapazas que xa foran outros anos dicían: "Temos que levar un secador, temos que levar peines e perchas", eu, "Para que quereremos nós de día?" E logo hai rapaces que che van co secador, cas perchas, cos peines, todo. Con una bolsa llena de cosas. Sí. No vaya a ser. Van preparadísimos, como se foran de acampada ou de algo, non? Y un año pidieron, porque había mucha basura por todo el pabellón, entonces en megafonía pidieron bolsas de basura, que los niños cogieran bolsas de basura. Entonces, claro, muchos niños iban por el pabellón recogiendo la basura. Pero luego otros más listos fueron a los contenedores y empezaron a llenarlos de ahí y tuvieron que parar. Son moi pillos, queren. Sí. Pois nada, rematamos aquí xa, así que Tania, Laura, Alba e Silvia, moitísimas grazas por estar aquí e que saia todo o sábado, xa nos veremos por ali, que eu tamén andarei por ali facendo algo. Graciñas, que saia todo ben. E a vostedes véxoos mañá nun novo programa de deportes. Graciñas por atendernos.